Se cumple un año del gran apagón. ¿Dónde estaba usted? ¿Cómo lo vivió? ¿Le han convencido las explicaciones oficiales? ¿Cree que podría volver a ocurrir? ¿Ha tomado medidas desde entonces? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2584 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo bajo la mirada de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: la tercera parte de las plazas para escolares de 3 años quedarán vacías. La caída de los nacimientos volverá a tener una negativa repercusión en las aulas de la provincia, donde los cursos con alumnos de menor edad ofrecen más oferta que demanda. Otra noticia refleja que Copasa elevó su cartera de proyectos a los 4.500 millones en 2025. El diario también señala que el fondo Apolo, dueño del Atlético de Madrid, compra la planta Forvia ourensana. La foto de portada está tomada en el Casco Vello, una de las zonas más afectadas por las tormentas. Ya en páginas interiores, el periódico recuerda que hoy se cumple un año del gran apagón bajo el siguiente titular: las cocinas de gas siguen al alza en ventas tras el apagón. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en nuestro programa con el abogado y excongresista Julio Álvarez. Benvido, Julio. Bo día. Tamén contamos co xornalista e colaborador de La Región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Bo día. Y por último contamos con la exconcejala de la ciudad, María Dibuja. Bienvenida, María. Buenos días. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. El 28 de abril de 2025, hace hoy un año, fue un lunes distinto, como si el país quisiera prolongar el fin de semana. Un apagón inédito dejó la península y parte del sur de Francia a oscuras, a dos velas, como suele decirse. Primero pensamos que habían saltado los plomos en casa, después que se había ido la luz del edificio, del barrio, de la ciudad y de España entera. Por una vez Ourense fue en la avanzadilla con el resto y también quedó sin conexión eléctrica. Entonces revolvimos los cajones en busca de velas, candiles o linternas. El país recuperó el transistor, qué hermosa palabra, porque la radio se convirtió en la principal fuente de información. Cualquier faena, como elaborar un periódico, se convirtió en una heroicidad. La Región fue de los pocos que logró salir a la calle y lo hizo con 52 páginas, el suplemento Más Deporte y el siguiente titular a 5 columnas. Un insólito apagón sume en el caos a España y Portugal. Para la historia quedará grabada la imagen de aquel joven con chaleco verde regulando el tráfico entre Concejo y Juan XXIII. Hoy se cumple un año y, como resulta comprensible en este país, no ha dimitido nadie. Después de exhaustivos informes nos han despachado con que el apagón fue una tormenta perfecta originada por la coincidencia de diversas causas, entre ellas la fragilidad de un sistema eléctrico incapaz de regular un aumento rápido de la tensión. Julio Álvarez, ¿dónde estabas el día del gran apagón? Pois eu estaba viaxando en un AVE a Coruña ese día, que se parou xusto aí nas Eiras Vedras, xa casi a punto de entrar no túnel de Eiras Vedras. Estivemos alí aproximadamente 2 horas, co absoluto despiste, non sabía Renfe e Adif non sabían que decisións tomar. Finalmente viñeron máis problemas, cando algo se planifica mal termina salindo sempre, non? Chamoume moitísimo a atención o feito de que. Evacuarnos do tren foi unha tarefa complicada, porque estaba o tren en unha curva, unha zona de curva, entón quedaba o tren desequilibrado, e tuveron que improvisar os empregados os que estaban atendendo o tren, tuveron que empregar unhas escaleiras que, é dicir, imaxinádevos, o que se imaxinen os telespectadores, a complexidade cando un ciudadano normal, como eu, ou como miles, tivemos dificultades para baixar do tren, pois personas que iban de certa idade, que teñen mobilidade reducida, incluso algún en cadeira de rodas, etcétera, etcétera, foi, primeiro empezaron a evacuar precisamente as personas de mobilidade reducida, e despois tivemos que volver á estación camiñando, ante a perplexidade de tampouco carecer de toda a información, porque efectivamente ao principio os móviles funcionaban, pero inmediatamente deixaron de funcionar, quedamos totalmente aillados, non sabíamos exactamente a que aternos. Unha certa inquietude se apoderaba de nós, unha certa ansiedade, porque non sabíamos, claro, estábamos nun tren pechados e non sabíamos nada do que estaba pasando fora. Parou de súpeto ou foi unha parada? Sí, eso xa non o recordo, pero sí, a propia inercia do tren, lóxicamente, non sei se o maquinista, con bo criterio, botou o freno antes de entrar no túnel, porque estábamos na boca do túnel prácticamente. Lalo. Teño unha lembranza difusa do apagón. Si me lembro de cousas así, hombre, lembro pois, o gran feito, non? Que de repente que demostrou que non somos nadie, nin nada, os humanos, quero dicir. Habitualmente, a diario, todos nos levantamos, abrimos a ducha, todo funciona de maneira mecánica e automática, vestímonos, collemos o móvil, salimos, arrancamos no coche, todo se vai abrindo, preparando conforme imos chegando aos destinos. Bueno, pois todo eso desaparece, non? Quedou o coche, si tes gasolina, e a gasolina acabouse enseguida tamén, combustible, vamos, acabouse enseguida tamén, e entonces descubre que non podes facer nada, absolutamente nada, non hai internet, non hai enerxía eléctrica, estás parado. Eu lembro eso, estar toda a tarde na casa, bueno, eu teño a fortuna de ter, en fin, un terreno, no, vivo unha casa que ten un terreno e, pois, mirando po pavío e lendo, tratando de escoitar algo, a ver que pasaba, que se sabía, que non se sabía, e de cenar con linterna. A cuestión foi á hora de xantar, dicir, vamos facer o xantar, xa, pero con que? Non podes facer absolutamente nada. Hai que botar mau da despensa e improvisar. Non, sí, pero fíxate, eu non teño a experiencia que en algún lado <clears throat> escoitei así de drama, de angustia, de tal. No, pois, de repente, pois estamos ben, oye, non se pode facer nada, non hai nada, tal, ao marxen, pois eso, das consecuencias que ten pa sociedade o apagón e pa <clears throat> vida do país, non? E o susto que nos mete, dicir, non estamos seguros. Dicir, aquí pode pasar calquer cousa de calquera tipo, pero ao marxen de eso, no personal. Bueno, descubres que un día sin facer nada tampouco está mal, non? Así, sin que nadie te moleste, sin que tú molestes a nadie, ni un vive consigo mismo, que é moi difícil lograr eso na vida actual. Tes unhas horas que vives contigo mismo. María. Pues lo mío fue con mucha normalidad porque yo estaba en casa y como siempre que falla la luz y más a veces en el rural, pues nada, lo típico, salí afuera, vecina, ¿tienes luz? No, no tengo luz. Bueno, pues seguramente que volvemos a tener otro apagón, porque sí que los hay a veces en la zona de Mendi y tal. Hace poco aún tuvimos uno que a mí me reventó todos los electrodomésticos. Y bueno, una vez que pasa eso, yo veo que yo sí puedo cocinar, yo tengo cocina de gas, yo mantuve la cocina de leña y la tengo una cocina de leña muy grande, una cocina de gas, recuperé los transistores, me acordé que mi suegro tenía transistores y los recuperé, y luego en ese aspecto todo normalidad y ofreciéndome a mis vecinos, mira, podéis venir a cocinar a mi casa, que en mi casa hay dos cocinas fantásticas. Nos pudimos duchar porque sigo manteniendo gas, con lo cual no lo noté muy a nivel doméstico, yo no noté ese problema. Pero sí es cierto la incertidumbre que te crea el saber que bueno, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Ya no tienes un servicio informático, ya no tienes wifi, hay un montón de cosas que fallan y te preguntas, bueno, ¿y qué pasaría si ahora tuviésemos que volver a todo lo anterior? Pero bueno, yo no lo noté en exceso, sí es cierto, y como él, que esa noche cenamos con velas, parecía una cena muy romántica, pero la verdad es que daba mucho miedo porque tenemos la mesa negra y pusimos las velas y en eso apareció mi hijo el mayor y dijo, ostra, pero si parecéis los monsters, ¿no? Pero bueno, desde luego desde mi casa a la noche, porque recuperamos la luz a las 6 de la mañana, era muy bonito ver las estrellas. Había un montón de estrellas que bueno, se veían muy bien por la falta de luz que había en todo lo que era en todo el pueblo y alrededores. Y poco más, claro. El problema está ahí, es un problema social impresionante el que hoy en día no tengamos una energía como es la eléctrica. Vamos. Eu personalmente iba camiñando cara ao Parque de San Lázaro en ese momento, creo que non sei se serían sobre as 12:30, 12:34, sí, cando empezou a salir a xente ás rúas, a xente dos comercios, a xente dos bares, non sabía moi ben que estaba ocurrindo, empezaron a salir ás rúas, a xente empezou a preguntar se era unha cousa do barrio, se era unha cousa da cidade, se era unha cousa do país. Despois empezaron unha serie de, bueno, empezouse a falar das supostas causas, si había sido un acto de terrorismo, de piratería, que máis xente estaba afectada, bueno, este tipo de situacións. Andando o tempo, Julio, nun principio empezáronse a barallar un pouco as causas, non había nos primeiros días unha causa definida, pasaban os días, as semanas, non había unha resposta oficial contundente. Un ano despois, convencéronche as, non sei, as conclusións que se fixeron dos distintos informes? Crees que isto pode ocurrir, volver a ocurrir? Pois, vamos a ver, eu creo que é un tema complicado. Eu creo que pasamos, si me convencen ou non, xe é máis difícil acertar, non? Pero é certo que pasamos de un sistema eléctrico que estaba monopolizado en España por as nucleares e a produción hidráulica, prácticamente, a un sistema eléctrico donde hai múltiples fontes e diversas fontes de enerxía, distintos operadores tamén, e que, polo tanto, o sistema enerxético nacional e de gas, etcétera, combustibles, bueno, abandonamos a produción de carbón, eléctrica de carbón, pero é dicir, é un sistema eléctrico diferente. A enerxía eléctrica é a que centra a cuestión, pero as fontes de produción de enerxía eléctrica son complexos, os operadores distintos, e polo tanto a complexidade tal. Eu creo que a min o que me queda de todo isto é a esperanza de que España abandera de algunha maneira en Europa a transición enerxética nesta línea. Hoxe temos en España un custe de enerxía a terceira parte do que ten Italia, a terceira parte do que ten Francia, a cuarta do que ten Alemania, e polo tanto creo que estamos ao mellor avanzando demasiado rápido hacia esa transición enerxética e que a complexidade, ao mellor non supemos, ou os gobernos e as institucións non souberon establecer os ritmos, as garantías para que todo eso nun determinado momento tuvera este colapso. Cal foi a causa definitiva do apagón, eu a día de hoxe a descoñezo. A min me gusta quedarme con esa impronta positiva de que estamos camiñando no bo sentido, pero que hai que poñer moito máis sentido na organización do sistema e nas garantías do sistema para que non volva a ocurrir, porque as consecuencias poden ser graves. Pensemos que non falamos aínda desto, non? Pero hai servicios esenciales como son os hospitales, como son a policía, como que hai que ter todo un mecanismo alternativo de que si se pudera producir, que eu espero e confío en que non, porque o aviso foi suficientemente contundente para que nos diéramos conta a nivel colectivo, quero dicir, a nivel de decisións gubernamentales. E logo cada un, como apunta María Devesa, pois que No, que dibuja. Dibuja, perdón, e logo que cada un a nivel individual, pois tome tamén, faga as súas reflexións. Pois eso, eu non tiña transistor porque estuven escoitando esa noite as noticias no coche, no garaxe, para enterarme, porque teño unha emisora, teño un aparato de radio con CD e tal na casa, pero claro, non faltaba enerxía eléctrica e non tiña o típico transistor de pilas, que ahora sí teño. E desde logo, nunha pequena reforma que vou a facer na casa, vai a caber unha cociña económica, que se dice de Económica. Lalo. A ver, a causa primixenia do cataclismo, eu creo que nunca vamos a saber. Ou, bueno, ou pasarán bastantes anos. Xestión da cuestión, eu creo que aí sí que hai responsables varios. As operadoras, o goberno, os organismos reguladores, controladores e garantes de que, porque isto supónse que está estudiado, o sea, aínda que non se produzca nunca, pois o mismo que nas centrales nucleares non esperamos nunca un accidente, pero hai un protocolo para actuar en cada caso de incidencia. E aquí, si o había, non nos enteramos, porque marchouse a enerxía eléctrica e aí quedamos. Non houbo máis hasta que volveu. E volveu daquela maneira, porque houbo xente que ás 10 da noite ou ás 8 xa da tarde xa tiña suministro de novo, outros ás 12, outros de tal. Eu me parece que foi ás 8:40 da mañá do día seguinte, o sea que, bueno, moito orden e organización non houbo nesa cuestión. Eu tampouco sei como funcionan esos mecanismos, pero desde logo que sí que debería estar estudiado e haber un protocolo e un orden de actuacións e de quen ten que dar a cara, o sea, quen ten o coñecemento preciso para decirnos exactamente o que está pasando. Porque houbo moitas horas que non tiñamos nin idea do que estaba pasando, agás que non había luz, non había fluido eléctrico. E aí andamos aínda. Da ministra non sabemos, salvo que ela di que eles non tuveron culpa. Red Eléctrica, a ministra, a presidenta de Red Eléctrica, a ex-ministra. As grandes operadoras tampouco se dan por aludidas, e aquí nadie se dá por aludido. E despois o que dice Julio, temos o noso sistema enerxético contempla a posibilidade de que haxa unha caída nun dos ámbitos de produción ou de distribución que poida ser suplido total ou parcialmente por outro sistema? Me temo que non. Bueno, ese día non, desde logo. Non sei se de entonces a ahora avanzamos algo, pero non hai ningunha noticia ao respecto. E dice Julio, cree que non pode volver a suceder? Pois é posible. Pero tampouco deberíamos extrañarnos moitos que un día nos suceda, porque. Hai operadores, e non digo só os operadores, as empresas que distribuyen enerxía ou que a fabrican, sino todo o que operan arredor do sistema, que son moi potentes, valdría unha expresión, en fin, de taberna pa explicar eso, que non vou a repetir aquí, pero cada un escabúllese e bótalle o outro a tal. E todos teñen capacidade para montar un relato o suficientemente potente como pa que moita parte da sociedade dubide, acepte ou dubide de si é verdade aquelo ou tal, ou chegamos á conclusión que tamén sucede en outras veces en outros ámbitos, e é todos son iguales e quedamos sin saber nada. María. Pues lo mismo, o sea, yo entiendo que las causas no las vamos a saber, incluso hasta se barajó en algún momento una causa natural, es decir, creo que hay un movimiento ahí del sol o que echen, no sé exactamente, yo vi que en algún momento se iba a esas causas naturales, ¿no? Pero no creo que sepamos en ningún momento qué fue lo que sucedió en este caso, porque además es muy alarmante y así fue el que sea un país entero, cuando estamos acostumbrados, sobre todo en estas cosas eléctricas, a hablar mucho de las fases, ¿no? Hubo un apagón en esta fase o en otra, entonces fue muy alarmante, pero vamos, yo entiendo que las causas no las vamos a saber nunca, nunca lo explicaron ellos muy bien, cada uno sabe explicarlo y son muchos operadores. También es cierto, y se hablaba de que, bueno, que las nuevas energías, pues había, como, digamos, como si hubiera un colapso, ¿no?, entre la energía a la que estamos acostumbrados, la energía de siempre y las nuevas energías. Entonces, entiendo que eso no lo vamos a saber, pero sí es cierto que es muy alarmante y sobre todo socialmente cuando sales y preguntas pero qué ha pasado y te dicen no, no hay luz en toda España y parte, o sea, en toda la península, porque creo que Portugal también estuvo afectado prácticamente todo, y el sur de Francia. Entonces dices tú, pero vamos a ver, ¿qué pasa? Seguimos subiendo, Alemania, Italia, ¿qué pasa? Es alarmante, pero las causas va a ser difíciles de que sepamos la verdad. Posiblemente lo sepa alguén, pero bueno. Se me permites só Sí. unha cosa. A min o que máis me quedou desta crisis foi a falta de información. Sí. Cando estábamos no tren, a falta de información era evidente, porque si te quedas sin móvil e tal, pero é que pasaron horas e siguieron pasando horas e non había información. É dicir, ese protocolo do que falas tú, pois, ou é inexistente ou non deu resposta a esa situación, porque o que generaba a ansiedade, o que a min me generaba ansiedade, era preguntarme canto tempo vai a durar, que é o que está pasando. Sobre todo cuando vives solo, Claro, como pero vivo eu, en un medio que é maravilloso, que é a natureza, pero que cando che falla todo o sistema, pois te encontras nunha situación. Entón, eso genera unha sensación de ansiedade, de preocupación, que eu creo que a gestión aí foi nefasta, simplemente. Claro, pero aí hai dúas cuestións claves. Primeira, que non nos souperan explicar o que pasaba, ou que non tiña que explicar. Non lo explicaron Non lo en ningún explicaron. momento. A outra opción, que planteabas tú agora, aite peor, que non esté contemplado un escenario de esa natureza. E entón xa non hai nada nin pa explicar, nin pa saber que facemos. E a derivada, non menos importante, é a endeblez na que o mundo da tecnoloxía deixa aos cidadáns cando falla. Ah, claro. Porque somos seres absolutamente inútiles. E non tanto por a inutilidade persoal, que tamén, senón porque incluso algúns que, en fin, nacemos en entornos ben distintos aos que hoxe se vive, igual somos capaces de sobrevivir algo mellor cos urbanitas irredentos, non? Pero pouco máis. Pero quedamos desvalidos. O sea, porque cuando tes cualquier dúbida colles o teléfono pa chamar ou pa buscar información. Claro, eso non funciona. As emisoras non dan información. As páxinas web non dan información. Entonces non podes cociñar, non podes viaxar porque as gasolineiras acabaron co combustible en nada. Bueno, que podes facer? Pois nada. Lalo, moitos mozos viviron, xente nova, viviu por primeira vez un día sin móvil. Unha experiencia, foi unha experiencia. Creo que vai ser o único día na súa vida que vivan sin móvil. Pero, que haxa outro apagón. Pero aínda hai outra cousa peor, Xaime, é que moitos adultos que vivimos sin móviles, tal, tuveron a mesma sensación cos xóvenes, que xa nunca habían vivido outra cousa. O sea, xa se nos esqueceu o mundo donde vivimos. Eso está tapado, está... E claro, de repente ibas descubrindo e dices, ostras, esto formaba parte da cotidianeidade da vida diaria, non? Había moitas cousas que eran que ese día rescatamos, ou por lo menos rescatamos na memoria, que sucedían na vida ordinaria, que estaban enterrados, pero para sempre. E eso déixate, pois eso, non sabes de onde ven o flux, que pasa, movémonos pa diante, pa atrás, quedámonos aquí quietos, algo tan corriente como tomar un café, que, claro, te das conta que está metido na nosa vida, non? Un café debe ser unha cousa, en fin, accesoria, que, pois, algúns créanos un problema, porque necesitamos o café. Xa non digo que necesite tabaco ou que necesite, en fin, cousas que crean aínda maior dependencia. A ver, evidentemente fue muy alarmante, pero yo creo que si fuéramos conscientes y miráramos muy para adentro, nos teníamos que dar cuenta de las necesidades que tenemos, que no son tan necesidades. O sea, se puede vivir. Yo ese día viví perfectamente como otro día cualquiera. Casualmente, mi cocina funcionaba, mi calentador funcionaba, mi radio funcionaba. ¿Qué no tenía? La tele. Bueno, tenía libros. En mi casa hay muchos libros. Entonces, que no podía... Un inciso, perdona, María. Nosotros tenemos un compañero cubano que nos decía que, bueno, pero ustedes... Claro. Se alarman, ustedes se alarman por nada. Se alarman por cualquier cosa. Claro. Ese é o reflexo. Claro. Ese é o reflexo. Claro, pero ¿qué pasa? Que nuestra sociedad, lo que decíamos, será la única vez que decías tú antes que un chavalito de 15, 16, bueno, la juventud en general, no esté sin el móvil, cuando le es necesario absolutamente para todo. Yo no extraño el móvil a ese nivel. Yo necesito el móvil como todo el mundo, miro el móvil como todo el mundo y cotilleo como todo el mundo, pero no lo necesito a ese nivel. En algún momento dado digo, bueno, pues voy a recurrir al GPT este tan famoso que hay ahora o a Google a que me haga una aclaración, pero realmente necesitamos todo lo que usamos. No. No lo necesitamos y además está muy claro. No es lo que tengas, es lo que necesites. Eso ha pasado siempre y pasará siempre. Yo ese día pude ir a la huerta perfectamente, bueno, no era época, pero vamos, si esto hubiera pasado en agosto, yo cojo pimientos, tomates y hago una ensalada en un minuto, porque lo tengo ahí. Entonces, a lo mejor tenemos que valorar un poco también la vida desde otra, empezar a valorar la vida desde otra perspectiva, que tanto avance desnaturaliza todo, para mí desnaturaliza todo mucho. Como dijo Lalo antes, estuvimos un pouco obligados a convivir con nosotros. A convivir con nosotros mismos y con los de alrededor. Claro. Porque tú no hablas en casa muchas veces porque estás pendiente de una tele, porque el otro está con el teléfono pero cuando tú te ves con dos velas encima de una mesa cenando, pues o hablas o te da la impresión de que estás en un funeral. Entonces hablas. Bueno, Julio, para ir despidiendo el programa, una ronda rápida, una pequeña conclusión deste día que seguramente recordaremos, es de eses días que se recuerda uno dónde estaba, como cuando murió Franco ou hubo el atentado de las Torres Gemelas ou Iniesta marcó, que aquí no os acordáis del terremoto. O Iniesta marcó el gol del Mundial, ¿no? Fue también de esos así. días así que quedan un poco grabados en la memoria, ¿no? Pues yo me quedo con esto. Creo que toda dependencia es mala. Muy mala. Y que, por lo tanto, que aprendamos esa lección, que aprendamos a tener mecanismos alternativos y que no confiemos ciegamente en el sistema, porque el sistema puede colapsar por las auroras boreales, por una emisión masiva de energía del sol que nos puede colapsar. Bueno, se habían establecido alarmas a nivel mundial sobre problemas de desabastecimiento incluso, ¿no? De que había que, y por lo tanto que, sobre todo los que vivimos en un entorno más equilibrado, porque yo no me quiero imaginar esto en una gran ciudad. En Gran Vía. Claro, pues que tengamos un plan B y que establezcamos mecanismos de menos dependencia de, sobre todo en el nivel energético, porque claro, es evidente que hoy la energía eléctrica es el hilo que mueve la vida, ¿no? A palanca que tal. De todas formas, non te agarres moito a esa filosofía porque non che vai ser nada. Días despois do apagón e semanas, houbo, en fin, unha corriente de decir, pois temos que, en distintos ámbitos, temos que prepararnos, non? Temos que saber como reaccionar ante cousas así. Pero eso esvaeuse igual co azucarillo no café, o sea, alá foi. Estamos pensando que nos teñen que resolver os demais as cousas, ten que chegar aos enchufes que temos nas nosas casas e as antenas que temos para conectarnos, e nós ser meros usuarios e meros consumidores. Non hai conciencia xa ou estáse perdendo desde logo moitísimo, conciencia de individuos. Somos masa gregaria que nos dan as cousas feitas, non as venden, non nos dan casi nada, pero con eso conformámonos. María Cierras. Pues mira, evidentemente lo voy a recordar siempre, pero creo que fui de las privilegiadas que no lo pasó peor, ¿eh? Comimos caliente, cenamos caliente y bueno, estuvimos muy en familia porque estas cosas te incitan un poco a la unión, ¿no? Dices tú, uy, allí sin luz, veniros pa aquí y tal. Entonces, a mí me parece que, bueno, fue una experiencia sin más. Pero ¿qué pasa? Que sí te ponen alarma, sí te ponen alarma porque tú, como ciudadano normal, como persona normal que no tenga más que los conocimientos imprescindibles, la cabeza se te mueve y dices, ¿qué es capaz de pasar en el mundo cuando un país entero se queda sin luz en el siglo XXI? Pues con la reflexión de María Dibuja cerramos hoy en Portada. No olviden que pueden seguir minuto a minuto lo que ocurre en nuestra ciudad, en nuestra provincia, en el mundo, gracias a la web de La Región, laregion.es. Les espero aquí mañana a las 11:30 horas. Muchas gracias por seguirnos.